Ola a todos, esta noite vos e máis nós imos ir de festa á zona da Ulla, unha zona que era famosa polos seus requinteiros. Houve un tempo no que chegou a haber ata 20 grupos nos que a gaita e a requinta soaban ao mesmo tempo e animaban as festas de todos os lugares de ambas as dúas ribeiras do río Ulla. Desgraciadamente a requinta co tempo foi desaparecendo, pero aí estaban os requinteiros vellos para enseñarlle aos músicos novos que a súa sabedoría, que o seu testemunho e coa ilusión dos rapaces novos, a requinta está en proceso de recuperación. De feito, xa hai varios grupos. Un deses grupos é o protagonista da Olalá desta noite. Chámase a Requinta da Laxeira. Son 12 rapaces e unha rapaza. Novos, guapos, como diría aquel anuncio de hai anos, sobradamente preparados. Tocan, cantan, bailan e o seu obxectivo principal é facer festa. O que máis les gusta é que o público os rodee, e que canten e que bailen canda eles. Así que, como vos dicía ao principio, esta noite temos festa. E non vos preocupedes, porque todas as pezas que eles tocan e cantan son pezas moi populares. E se non sabedes unha copla, esta noite aprendémola. E se non nos queda na cabeza, pois montamos aunque sea un karaoke tradicional. O caso é que esta noite temos festa coa Requinta da Laxeira. Quedaredes, non? As afamadas romerías e celebracións do Val do Ulla hai que engadirlle as festas espontáneas como a desta noite. Eso sí, son necesarias dúas cousas: xente con ganas de brincar e alguén que toque. E xa se están amenizadas por un grupazo como a Requinta da Laxeira, o éxito está asegurado. Os da Requinta son un grupo numeroso, o máis novo ten 14 anos e o máis grande 36. Así que o difícil para eles é quedar pros ensaios, porque uns traballan, outros estudian, uns están en Vigo, na Coruña, en Lugo, algún é pai de familia, pero todos os 13 están unidos pola música. A música ligada á terra, porque estas fértiles terras son as que producen o sonado viño da Ulla, as do augardente, as do entroido, as dos muiños, e o lugar no que hai anos sonaba a Requinta polo río abaixo. Así que estes rapaces son herdeiros de moitos saberes. Todos eles medraron no lugar chamado Sarandón, e agora, guiados por Emilio, decidiron recuperar a tradición musical desta zona. Son parrandeiros e gustalle a festa sin fin, e nisos laxeiros xogan con vantaxe, porque son novos e teñen enerxía para encher este val con toda a alegría das requintas e das gaitas. Yo burro la tía Lola, baila fandango en una plena sola. Ay, la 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 la, ay, la la la. Yo burro la tía Lola, baila fandango en una plena sola. Ay, la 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 la, ay, la la la. Baila fandango y baila muñeira, y la tía Lola también no peneira. Ay, la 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 la, ay, la la la. Baila fandango y baila muñeira, y la tía Lola también no peneira. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Ay, qué cosa tenga María. Ay, la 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 la, ay, la la la. No sé qué cosa tenga, ay, qué cosa tenga María. Ay, la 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 la, ay, la la la. Ay, no sé qué cosa tenga que enseña de noche carga de día. Ay, la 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 la, ay, la la la. Ay, no sé qué cosa tenga que enseña de noche carga de día. Ay, la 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 la. Temblando de frío, ay la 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 la, ay la la la. Cuando me ves a ver a dormir, quedamos tanto temblando de frío, ay la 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 la, ay la la la. Cuando te ves a poco de altura, todo corresponde la calentura, ay la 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 la, ay la la la. Cuando te ves a poco de altura, todo corresponde la calentura, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Houbo un impás de tempo, que durou décadas, que a Requinta deixou de soar. Pois desapareceu, porque, como dicía Pepe Denante, despois veio o golpe da cuerda, entonces
pois os grupos de gaiteiros e de requinteiros pois desapareceron. A ti que referencia tiñas da requinta antes de empezar con todo isto e con todo ese rexurdir un pouco da requinta que é de hai uns anos pa aquí? Pepe e Marcelino. Foron as miñas referencias de requinta, de velos e bueno, teño anécdotas de ir ás súas casas a tocar. De feito, Emilio deixoume a súa requinta e cando comecei iba á casa de Pepe ou de Marcelino a aprender a tocar a requinta. Eles son Pepe de Nande e Marcelino do Muiñeiro, os mestres, os que levan soprando na requinta desde nenos. Desde que Marcelino lle deu as notas a Pepe, como din eles, os dous juntos encargáronse de espallar outra vez o son deste instrumento. E seguen, porque os dous tocan na gaita de sarandón. Así conseguiron manter vivo un instrumento que estaba case desaparecido e transmitirlo ás novas xeracións, porque a maioría dos requinteiros novos aprenderon con eles. E os requinteiros maiores, que foi un pouco dos que bebestes vos, que vos din? Porque, claro, a postura é outra, a posición é outra, o xeito de tocar e interpretar a música é outra. Eu creo que eles están contentos porque eles ven que, bueno, pues que teñen aquí uns seguidores, aquí. Os rapaces todos admíranos moitísimo porque a verdad que, bueno, é unha sorte para eles. E a mestura de requinte e gaita sempre funcionou, sempre foi así? Pois sempre funcionou. Casan, son instrumentos que casan. A zona de Ulla a única zona onde se fai isto. E vese porque houve moitísimos grupos de requinteiros, se fora unha moda pasaseira, non habría grupos como houve aquí na Ulla, non habría tantos. Cal é o espírito ese laxeiro, o famoso espírito laxeiro? En que consiste? Festa. En que consiste? Pero a festa que é? Como se fai festa? Non é tan fácil facer festa. Festa é un garrafón de licor café. Xa está. Eu supoño que a parte do ritmo das pezas, o tema de que non nos vexan estáticos, eu que sei, bailar un pouco, exacto. Eso, non sei, fai que a xente tamén se mova con nós, eu penso, vamos. E bailar con eles, que iso é moi importante. Gustanos bailar ca xente. Que temos moita enerxía, somos xente nova, e diso trata, o sea, festa e festa. Tanta festa facedes que a voso obxectivo principal é que a xente se divirta, que cante e que baile. Claro, decímonos, como que baile? Pero vos non tocades pezas populares, sabe como é isto? E como facedes para bailar e tocar ao mesmo tempo? Poñemos de coreografías. Coreografías. Por exemplo, unha peza que teña coreografía. O kikiriki. O kikiriki. O kikiriki. Sí. Ides a tocar o kikiriki, pero antes, claro, xa vos dicía ao principio que hoxe íbamos ter festa, tanto de cantar como de bailar, que se trata deso, de que cantedes e de que bailedes. Así que podemos ensayar previamente o paso do kikiriki. Sí? Vale. Isto non leva letra, leva melodía. Sí. Pois ala, entonádeme a melodía, explicádenos como é isto para ir practicando, atendede, La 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 la. La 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 la. La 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 la. E agora iría unha melodía e habería que facer un roda de unha roda. A paisaxe cambiou, as viñas cambiaron. Eu recordo de pequena o viño do Ulla, porque a festa do viño non sei cantas edicións leva, por exemplo, moitas, pero o viño a 31 xa. Claro, o viño do Ulla sabía outra cousa, sabía máis a uva catalana, aquel uva do país que tomabase un ácido que tentela, e agora non ten nada que ver con eso. Non, a ver, contan de que a principio de século na zona da Ulla había moitas plantacións de viño albarino.
é de un viño de calidade e todo isto. Veu a Filoxera lá, creo que polo ano 1916, máis ou menos, e entonces pois levou todo eso e a xente, pois claro, empezou a plantar o viño conocido como catalán, o roxo, non sei que, non sei canto, porque eso daba máis produción e facía realmente un viño máis ácido, non tan bo, pero o que pasa é que o que fai realmente unha aguardiente cojonuda. Claro, como digo, os maiores é acostumbrarse, é costumbre. É costumbre. Entón, alá, polo ano 2002, houve a posibilidade de incluir a zona da Ulla dentro da denominación de orixe Rías Baixas, e así o fixeron. E agora hai Albariño, hai adegas de Albariño. Correcto. Albariño é moi premiado, vamos a decir, xa que estamos a presumir. É unha festaza, conta aí que tienes membro do Orden da Bota. Non se te iba a olvidar. Orgullo, non teño orgullo de ser membro do Orden da Bota do viño da Ulla. Sí, señor. E por eso estou aquí facendo, Para apreciar de verdade o viño da Ulla non hai nada mellor que meterse debaixo da viña. E vel aquí temos os laxeiros que non paran de laricar, e iso que algún aínda anda medio dormido. Hoxe, e que nos sirva de precedente, xuntáronse para traballar. A viña do Barreiro está agardando por eles. Cando toca traballar, traballase, pero se podemos evitar, mellor. Nós preferimos ir por aí de parranda. Traballar, creo que somos alérgicos un pouco. O traballo é o malo que ten, que cansa. O segredo din que está en levalo con alegría. E estes mozos, a alegría non lle falta. Unha cantiguiña, e listo. Era o viño, miña nai. Era o viño mezclado coa caña. Era o viño, miña nai. Era o viño que me emborrachaba. O viño branco é meu primo. O tinto é meu parente. Non hai festiña no mundo onde meu primo non entre. Era o viño, miña nai, era o viño. Era o viño mezclado coa caña. Era o viño, miña nai, era o viño. Era o viño que me emborrachaba. Toñito, te recuerdo que eu teño que ir traballar, sabes? E non me vou ir luchar agora, Que vimos a traballar ou que vimos a facer? Está claro que cantando e xogando levase mellor o traballo. Iso sí, con tanto xogo, algunhas uvas quedan polo chan, pero a maioría chegan ao lagar. Aquí as máquinas entran en acción. Despois virá a mellor parte, a que máis nos gusta a todos e da que todos entendemos. O mellor é probalo. Aí os da requinta xe entran en acción. Veña, que hai que probar o viño non sei onde. E alá, seguro que van. Pensa sí que non hai pega. Este lagar que temos aquí pois é un pouco o lagar típico daqui da Ulla. Normalmente suelen ter un pouco as casas máis grandes do que é da zona, ou os pazos, son os que teñen este tipo de lagar. Non é do máis común nunha casa pequena. O clásico pois é esta viga grande e logo ten esta pedra co que fai é o pé o que fai o peso. Entonces, iso vai baixando a viga co peso da pedra e así pois se vai xa apretando o que é o viño. E dai veña a bodeja e a ferver, e dai ao pipo, e do pipo á taza, e da taza á festa, e a alegría, e a borrachera, e pouco máis. Óscar é porteiro de fútbol. No San Mamede, DJ. En que categoría está o San Mamede? En segunda regional. Segunda regional, xa. É bo porteiro? É un porteirazo. É un porteirazo? Non ves que planta. Casillas, casillas. Que voy unha vez que o fútbol e a música son incompatibles. Mira que cara. A ver, Óscar, va, conta aí. Pois os partidos cadran tamén a veces cos ensaios, entonces... E entonces ti que decides? Eu... depende. Que decisión máis difícil. Si, ó, pobre, como sufre. Non sabes o que vas decidir, estás seguro? Non sei. Sí que o sabe. Non sei, non. A decisión é fácil. Sí? Ti que crees que vai decidir? Claro, no grupo. Ti se des que decidir? Eu... supoño que é requinta, pero non sei, depende, porque a mí o fútbol tamén me gusta. Este ano, ainda por encima, xogo nos juveniles e... tocan os partidos xogan uns sábados polas mañás. Tampouco hai que agobiarse. Mentras se pode, o mellor é seguir dándolle a todo. E unha vez no campo, as cousas están moito máis claras. Samuel encárgase de meter os goles. E Óscar encárgase de paralos. Iso si, de facer filigranas xa se sabe, diante da cámara case nunca saen. Pero hai que adestrar e seguir adestrando, sobre todo se un ten grandes pretensións, porque para chegar a algo sempre hai que suar a camiseta, tanto ten que sexa tocando a requinta como debaixo da portería. Gostaríame chegar a ser bo, xogar nun equipo que cobre moito,
É bueno. Na música tamén, chegar a ser como eles, que son fabulosos todos. A min xa, agora gústame xa, porque levo un tempo tocando, é normal, a maioría da xente a miña edad non suele facelo, pero a ver, a min gustar tamén me gusta todo o resto tipo de música, pero esta, eu que sei, é máis fácil de, non sei. Desde logo, estes rapaces van para figuras. Se non é no campo de fútbol, vai ser no campo da festa. O que vale, vale. Yo para ahogar do Xosé, é un para ahogar moi malo. Do Xosé, se lle caen 4 jotas. Do Xosé, xa se lle humedece o pau. Do Xosé, é por eso unha mulata. Do Xosé, por moi mollada que este, non se poría debaixo. De onde coño? Do parahogar do Xosé. Do Xosé, é un para ahogar moi malo. Do Xosé, se lle caen 4 jotas. Do Xosé, xa se lle humedece o pau. Do Xosé, é por eso unha mulata. Do Xosé, por moi mollada que este, non se poría debaixo. De onde coño? Do parahogar do Xosé. Yo que meu, yo que teu, eu non quero que vayas dicindo que tú pa que dalle. Estas barcas, un tanto curiosas que vedes aquí, son embarcacións tradicionais recuperadas polo Concello de Vedra para todos os que queiran sentirse barqueiros polo Ulla. Hai anos eran o medio de transporte máis empregado. Falamos de cando non había nin tantas estradas, nin tantas pontes para cruzar o río dun lado a outro, así que había que coller a barca para todo. Para ir ás mozas, para ir á festa, para ir a non sei onde. Incluso recordaban, como falando coa xente maior, recuperando un pouco a memoria dos barqueiros, de que había unha barca que era tan grande que collía un carro con 2 bois para cruzar do outro lado, dun ao lado outro. Vaya catamarán. Claro. Entonces, bueno, en torno a iso hai 50.000 historias bonitas. Pero a máis bonita é de que apareceu unha foto da ponte de Sarandón que puñía Sarandón 1913, na que había unha barca de Sardulla onde había un requinteiro, un señor botando un foguete, outro botando cun xerro de viño uns vasos, e outro a maiores que era o cura daqui da aldea que estaba pescando, non? Entón era así unha pose un pouco, era unha pose un pouco curiosa. E bueno, foi o que se fixo intentar recuperar esas barcas para uso recreativo, basicamente. Samuel evidentemente non se acorda dos barqueiros, con 14 anos e máis dos tempos da PSP, da informática e da música, porque tamén toca na banda de Santa Cruz de Ribadulla. Como empezaches a tocar? Conta. Pois un día estaba na casa e estou falando con meu irmão animoume a vir aquí ás clases. Entonces cheguei e empecé a tocar a gaita e despois cando un día, por exemplo, cheguei á clase e dixenlle que quería empezar a tocar a tambor e doume clase a tambor.
seguramente, a pesar do pequeno que é, pois pode ser un dos mellores tamborileiros que hai agora mismo en Galicia, porque ten un toque moi bonito. Como é un día de festa na Requinta da Laseira? Pois é unha festa improvisada na que sucede unha cousa moi curiosa que seguramente non lle sucede a todos os grupos, e é que toda a xente se une a esa festa. É unha cousa que consigue a Laseira que os seporoses seguramente consigan poucos grupos. Está claro, só hai que ver o álbum de fotos desta requinta para ver que son especialistas nas festas da Redonda. En Vedra non se perden unha. Se hai que actuar de día, ali están. Se toca de noite, non han faltar. Pero algo do que están moi orgullosos é das viaxes que fixeron o estranxeiro levando polo mundo adiante esa alegría que teñen. Xa andiveron por Portugal, por Alemanha, por Argentina, é o que lles queda. Algún seguro que na festa do viño. A mí xa, por exemplo, na festa do viño. Eu creo que é o que máis nos gusta a todos. Na festa do viño. Creo. Xogades na casa. Claro. Sí. E xa todos que vos rodean saben o vosso repertorio. Exacto. O repertorio que... Hombre, eu dunha das actuacións que me gustou foi cando viaxamos a Argentina, ao centro de Vedra. Entón, ali, claro, a xente xa nos coñece tamén, a xente que ten familia aquí. Entón, pois aí tamén me sentín super cómoda e arroupada. Na festa do viño, claro, estás en casa, con amigos, veciños, familia. E tes a facer unha xira por aí, alguén me dixo? A Requinta Tour. A Requinta Tour. Las Xeiras Tour. Las Xeiras World Tour. E por onde vai a ser? Vai ser por Andalucía. Imos parar en Salamanca, Córdoba, Granada e Sevilla. E vos pensades que os sevillanos e os cordobeses lles vai gustar a vaca amarela e o kikiriki? Fijo. Fijito. Xa fixastes a prova. Cando estás falando da Requinta, teño a sensación, o mellor sense de mí, como por momentos que te emocionas, que é algo como que che... Gústame bastante. Bueno, aparte toco nunha banda, entonces a música gústame bastante. Pero é distinto tocar nunha banda que tocar con esta banda. Sí, é bastante distinto. É outro rollo, pero bueno, hai que adaptarse a todo. Cando estás na banda, tens que poñer máis serio, cando estás aquí, máis alegre. Como un día te confundas. A ver que vai pasar. Non espero confundirme, pero bueno. E para ti, José, formar parte da Requinta da Laseira é especial tamén? Sí, ademais cada vez máis. O sea, cada vez noto mellor no grupo, sinto máis. Ainda por encima de ir de festa, pois teño tradición daqui e levo por aí adiante. Non sei. Para ti é un orgullo levar a tradición da Requinta e da música da zona da Ulla polo mundo adiante. Sí, hombre, sempre. Ela canta mu, con acento mu, de mulata brasileira. Hay que verla meneando, se alegra su banda. Ela canta mu, con acento mu, de mulata brasileira. Hai que verla meneando as cadeiras o andar.
Que Vaya cousa. Cartas nosas fijo. Esta é unha práctica habitual de fin de semana. Aquí, despois, aí a tardiña ou así, xuntámonos aquí para xogar ás cartas e botámosle unhas partidiñas. Pasámosle as mozas para xogar a partida. Xa ben ves, estamos aquí xogando. Toma, reis aí. Venga, reis e games. Empecé con 6 anos a tocar. E así agora dá justo ter unha edad xa, ir a tocar por aí, escoba. Dá justo ir a tocar por aí cos amigos e pasalo ben. Dá gusto ir por aí a tocar e dá gusto que o pouco tempo que se ven o aproveiten para facer xuntos outras actividades máis relaxantes. Por exemplo, ir de paseo pola zona. Hoxe optaron por unha ruta de sendeirismo polos Muiños, outro espazo recuperado á beira do Ulla. Canda eles vai Emilio, o profe. Dedícase á música dun xeito profesional, el di que é o máis serio e o que leva a estes rapaces polo bo camiño desde hai uns anos. Cheguei a dar clase aquí alá polo 2001, chamaronme para dar clase, e había unha banda de rapaces de gamberros que non sabía por onde iba a collelos. Pois fixamos aquí un grupo que está moi contento del, que nos dá moitas alegrías, moitas discusións tamén. Eu empecé a tocar e meu avó, xunto con meu pai, entre os dous, decidiron ir a un artesán e regalaron-nos 2 requintas, as 2 iguais e tal. E dende esa eu fun o que collín máis as ganas de tocar a requinta, ela máis a pandeireta. Sempre me gustou, comecei moi pequeniña, tiña 4 anos. Eu creo que é un grupo moi alegre, e todos temos moitas ganas sempre de traballar, sí. A verdade que foi bonito que decidíramos introducir a requinta no noso grupo e o importante en todo é que a xente nova se involucre. Se a xente nova non se involucra, os vellos van quedando e as cousas pérdense con eles. Se me coidan, podíanme coidar un poquinho máis. Non moito, Sempre se meten comigo, pero é o que hai. Son a única, con lo cual teño que apandar. Pero pois eu tamén as pago, Como a maioría somos homes, intentamos arrastrar multitud femenina, pero non todas aceptan vir detrás nós, entón temos que buscar outras multitudes. Un detalle moi bo foi na Capitol, cando nos chegaron co letreiro aquele I love Requinta. I love Requinta. I love Requinta. Ostras, eso toca no peito, Toca no peito. Eso é increíble. Eu sei que tendes xa case un club de fans que vos sigue por aí. Non sei, Non sei, vexo que andan, sobre todo moitas mozas alrededor, así, moitas mozas alrededor. Foi un nervioso, O jalo que ten o peruco é un jalo moi papador que lle ataca a todas las galiñas e a todas las quicas que hai en Sarandón. Eu son feliz vendo pasar o peruquiño cando vai a rabear. Gran papador, gran papador, gran papador. Esos son mitos e leyendas, non sei, alguén o inventou, pero de verdad nada. Nada de nada. Di a verdad. Veña, me queres papar a miña terra? Dá justo que cho digas, non, polo menos. Ainda que non sea verdad, é que virtude non me gusta decir. Se acaso defectos, pero tampouco me gusta decir os defectos porque queda mal, entonces en el aire queda.
grabación do disco, Óscar? Foi algo inolvidable. Por qué? Pasamos moi ben, inolvidable. Inolvidable, nada máis. Me de poucas palabras aquí, Óscar. Ti que estabas na grabación do disco? Sí. E como foi eso? Contanos. Foi todo nun día rápido. Indoloro. Había pezas de gaiteiros da zona, non? Que se recolleron de gaiteiros da zona. Sí. Por exemplo, algunha? Agora non se acorda. Tú sabes que pezas hai no disco? Acordaste? Hai que ver, son novos, sobradamente preparados, pero esa memoria andalle xa un pouco escasa. Imos de axudar. Foi no ano 2009, cando esta tropa grabou un disco, en directo dunha atacada e producido por eles mesmos. Entre o repertorio de Vai de Baranda están unha chea de temas tradicionais moi coñecidos, como xa estades comprobando, pero con algo moi importante, o toque de improvisación laxeiro, no peito, como din eles. Presentaron no Teatro Principal de Santiago de Compostela, cheo ata a bandeira, aínda que xa sabemos que o seu estado natural non é tocar en riba, senón a pé de escenario. Impresionounos o comportamento da xente no teatro, non? Un teatro como o Principal, que é un teatro, pois, eu que sei, Sitio serio. que invita a seriedade, pois que se romperon todas o que nós pensamos, non? A xente levando o ritmo con palmas, a xente, pois, algúns bailaban, outros aturuxaban polo medio do teatro, bueno, a verdade é que... Cantando con nós tamén. A verdade é que foi diferente ao que nos imaginamos do que sería nun teatro. Non ten nada que ver tocar na Sala Capitol ou no Teatro Principal cando presentaste o disco que tocar na Festa do Ulla ou nun festival folk. Bueno, pero moi parecido, nós saltamos da Capitol en baixo e tocamos a baixo e a quen lle gustou ben, a que non... Iso que é unha das cousas características da Requinta da Laxeira. Eu creo que nós que precisamos ese contacto coa xente, que a xente que participe, porque eu creo que o mellor das nosas actuacións é que a xente participa e que, vamos, que bailan, cantan... Esa hai que ir en procesión, vai de procesión... Claro, entón nós procuramos, bueno, actuación de escenario, vale, botamos dúas pezas, depois agora vamos a baixar, xa cumprimos co requisito, entón, para baixo. Cos compañeros aprendemos algunha das coreografías que tendes. E eu quero que agora nos enseñedes vos dous, que estades aquí, algunha das coplas, pois, das cancións populares, que todas son populares, pero que ás veces a xente, cando vos escoitamos, pois, dice, como din, que din, como era, como é esa copla? A ver, unha, por exemplo, das que normalmente cantedes cando ides a actuar. A ver. O galo. O galo. O galo é unha das máis populares. Sí, o galo. Vale. Gusta ya xente. Pois vos atendede porque tendemos que quedar con esta copla para despois cantala cando esteamos en plena festa. E o galo canta, a galiña chora, polos pitiños que dormen fora. Pillástela, vista así, é un pouco... Diste, bueno, pillástela. Non sei se a pillarían. Aquí estamos moi calmados. E como facemos? Mire, facemos unha cousa, vos tocadela abaixo e os de Alalá encargámonos esta noite de facer un karaoke tradicional. Vos mirade ben na pantalla que vos imos pasar a letra para cantar todos ca Requinta da Laxeira. Vale? Pois se cantamos todos, eh? Pois se cantamos todos. Veña, vamos practicar. Como era? O galo canta, a galiña chora, polos pitiños que dormen fora. O galo canta, a galiña chora, polos pitiños que dormen fora. Banana, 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 banana,
banana, eo, banana, eo, banana, eo, banana, eo, banana, eo. Estaban dos enamorados muy animados, no banana. Yo montate la travesa, pues animando para despegar. Yo montate la travesa, pues animando para despegar. ¡Es como ir! Ojalá canta. ¿Qué más? La niña sola. ¿Por qué? Por los chiquillos que duermen por otra vez. Ojalá canta. ¿Qué más? La niña sola. ¿Por qué? Por los chiquillos que duermen por Ao primeiro volvíame un pouco tolo con este grupo. Porque... Hai que reconocer. Sí, hai que reconocer que eu volvíame un pouco tolo. Porque eu quería facer un grupo de requinteiros, gústame a seriedade, a hora de tocar e tal, pero isto era un auténtico... Cada un facía o que lle daba gana. Hasta que entrou a percusión. A xente que empezou a dar... Serio, hasta que viñeron os serios. Cada un facía o que lle daba gana, entonces... Pero vamos a afinar, entonces... Oye, espera, joder, que estaba aquí e tal... Bueno, pero vamos a tocar, tal. Hasta que decidín que tiña que ser así, que o grupo... O sea, ou era así, ou senón non iba... A disciplina non funcionaba. Non iba a funcionar. Eu quería me casar, miña nai non teño roupa. Eu quería me casar. Prometémosvos ir de festa ao principio do programa e xa vedes que con estes mozos é doado cumprir. Os da Requinta da Laxeira precisan pouco para montar unha romería, con ou sin procesión, de día ou de noite. Eso sí, con xente que baile solto ou agarrado, disposta a cantar e a deixarse arrastrar polo entusiasmo e polo seu ritmo, para que despois digan que a xente nova non sabe divertirse. Vaya se saben. Son os grandes rapaces, animadores de todas as festas, e un como mestre de cando foron pequenos quere pensaran que non tuvo influencia ninguna de que algo valeu. Estou encantado de que estén estas cousas que me parecen importantes para todo. Orgulloso que sei desta parroquia, non? Donde empezaron co tema da Requinta fai pouco tempo e vamos, que chegaron xa a unha certa altura. Eles son fantásticos, eles e ela, que temos aí unha muller. Son fantásticos e fantásticas, ademais de ter boa música, tamén teñen moita festa que levan con eles, e nos atraennos, non nos repelen, atraennos, o sea que por eso estamos aquí. Veña, unha frescada. Pois son moi divertidos, solen facer participar a todo o mundo, para bailar, para xuntarnos, facernos cómplices de todos os bailes e todas as músicas. Que nos fan ir con eles a todos os lados, nos enganchan para todo, aquí, fora, ainda fai pouco estivemos en Ourense, e nada, son festeiros ao máximo. E todo o mundo sabe as letras e todo o mundo debería de comprar os CDs, son estupendos. Xa se ve, son uns festeiros e viven como laxeiros, viven a festa a tope. O mellor que teñen é que son un símbolo xa do Val da Ulla.